La secretaria xeral de Igualdade, Susana López Abella, y la delegada territorial de la Xunta en Ourense, Marisol Díaz Mouteira, mantuvieron esta mañana una reunión con las personas responsables y el personal técnico de las asociaciones de mujeres, asociaciones de empresarias y de los centros de información a mujer de la provincia para informarles de la nueva convocatoria de ayudas del programa EMEGA. É unha medida de discriminación positiva porque aínda hoxe as mulleres cando deciden emprender ou teñen unha idea moitas veces se encontran co problema de non ter a financiación suficiente. Incluso se encontran en moitas ocasións con dificultades engadidas pola súa condición de muller. Maiormente mulleres novas, non? Isto ven da nosa experiencia, máis de informes que existen, que se elaboran a través do Ministerio de Servicios Sociales e Igualdade do Estado. En la convocatoria de este año, el programa EMEGA destina más de 1.300.000 euros para el fomento del emprendimiento femenino. Y que va destinado precisamente a todas aquelas mujeres que teñen unha idea e que deciden poñer en marcha o seu emprendemento, ¿no? Si ademais a maiores deciden contratar a unha, dúas ou tres persoas, esa axuda se incrementa. Tamén esta axuda vai enfocada a aquelas emprendedoras que xa teñen en marcha o seu negocio un, dous, tres, cinco anos ou os que leven funcionando e necesitan reactivalo. Por lo tanto, tamén hai unha línea de axuda que pode ir entre os 18.000 hasta os 25.000 euros.